A Confraría de Rianxo recuperará a súa actividade marisqueira logo dun 2024 complicado. O patrón maior denuncia o incremento do furtivismo nos bancos e pide a actuación das autoridades para conter esta acción ilícita. O 2025 está a ter algo de movimento na lonxa de Rianxo. O patrón maior da confraría local, Miguel Iglesias, recorda que o pasado ano foi complicado para os profesionais polo peche do marisqueo, a actividade que se recuperou neste exercicio. O ano pasado foi unha decisión que se tomou en Xunta Xeral, a de non abrir a campaña porque víamos que había cría, e decidimos facer un cese polas riadas que tuéramos no inverno. Foi unha decisión bastante criticada aquí, pero bueno, eu penso que foi acertada no seu momento para poder recuperar os bancos. Problema que o marisco dorme moitas veces, moitos días no mar, pasa moitas noites, cando decidimos abrir no verán para ver como estaban os bancos, vimos que ese marisco que víamos no verán desapareceu. Este ano non vamos a facer desa forma, vais a abrir a campaña, vamos a empezar a traballar, vamos a facer uns mostreos. E sinala que se vai a traballar por varios motivos. Unha, a xente necesita ganar algo, e outra que os bancos tamén necesitan que se traballen, porque se os bancos non se traballan acaban morrendo por si solos e necesitamos que se traballe tamén un pouco. Que nós xa quer decir, este ano, por exemplo, este ano, mas o ano pasado, xa estamos facendo traballos de arados, de resembras en algunhas zonas. A actividade marisqueira que se recuperará nos dous eidos a pé e a flote. A pé xa empezaron a traballar en outubro do ano pasado e van seguir todo o ano. E o problema que temos cos da pé é que estás incrementando o nivel de furtivismo moi alarmantemente e o que estamos é que teñen ou a Xunta ou a autonómica ou que teña esas competencias teñen que tomar medidas aquí no asunto porque hai grupos de 14, 15 grupos de personas que veñen aos bancos e deixánolos labrados como se pasara un tractor por riba deles a traballar. Un prexuízo máis que se suma a todos os atrancos que están a toparse os mariscadores pola falta de produto. Que collen é todo, cría, marisco que dá a talla, eso que fai, o destino está moi claro, ou é para un viveiro, ou ese marisco de talla reglamentaria non pode ir para un restaurante, nin para vender por casa, porque é moi pequeniño. Agora as mariscadoras a pé manteñen a actividade na lonxa local, aínda que tampouco traen unha gran cantidade de produto. Estaban a 3, 4 kilos porque querían guardar un pouco o recurso. Incluso empezaron con 2 kilos e medio de fina. Quer dizer, en ese aspecto están traballando ben porque están deixando que o marisco pase de talla unha gran cantidad. O que están facendo é guardando de cara ao verán. Porque no verán suele incrementar un pouco máis o precio e vimos dunhas riadas e o que están facendo é deixando o marisco nas zonas de tamaño comercial para que desobe tamén que cada vez teñamos un pouquiño máis. Pero en ese aspecto están traballando ben e os precios están indo bastante ben, a ver, non están ganando que realmente sería un sueldo mínimo, pero bueno, no tema do mar sabemos que hai meses que se vas ganar un pouquiño menos e outros que vas ganar un pouquiño máis. Polo que sostén que se no verán incrementan os beneficios, compénsanse uns meses con outros. Unha vez se teñan as mostraxes das zonas de traballo do marisqueo a flote, o Cabildo proporá unha data para iniciar a extracción. O que estamos barajando sería a mediados de abril, principios de maio, máis ou menos, que incluso se vemos que hai zonas onde si hai marisco, igual a principios de abril, para coller a campaña de Semana Santa, tamén barajamos tamén esa posibilidad. Quer decir, sería en ese margen de abril a maio. Sumando o marisqueo xeito, agarda que o 2025 sexa un mellor ano que o pasado. Porque, a ver, estamos intentando buscar as fábricas tamén para a sardiña, para que os do xeito teñan opción a poder vender aquí a sardiña, a ver se temos esa suerte e podemos facturar un pouquinho máis, porque aquí a sardiña non se traballaba moito, traballase máis a xouba, e vemos que a sardiña si ten unha calidad diferente á do cerco, a que se coe no xeito, e queríamos intentar tamén empezar a vender aquí a sardiña. Xa que recorda que actualmente a confraría está a ter números críticos.
Penso que a maioría das cofradías están en eses números, pero, bueno, eu penso que hai que adaptar as cofradías á nova situación. Así como digo que os mariñeiros tamén nos temos que adaptar ás novas situacións que está pasando co tema do mar, a nivel de contaminacións, a nivel de cambios climáticos, a nivel de moitas situacións que están pasando no mar, témonos que adaptar a eso, non podemos seguir traballando como se traballou toda a vida. Eu penso que temos que mudar, que unha das iniciativas que se estaban planteando na Consellería, ou que lle planteamos, foi que en abril e setembro a Consellería decidira poñelos de veda eses meses. No marisqueo, para que a ría enteira desobara, iniciativas que afirma hai que empezar a mirar para cuidar o produto e poder manter viva tamén a actividade dun sector clave na comarca e en Galicia.